queríamos trasladarnos dúas cuestións. Unha que é o que sucedía en Toledo outro día, os avances que estaba vendo, porque nos comprometimos a ir trasladando o que iba sucedendo, e sobre todo porque fomos a única organización que firmou o acordo e que, por tanto, no momento en que vimos que se avanzaban determinadas cuestións que estábamos demandando, entendíamos que era positivo firmar, e sobre todo porque había un compromiso do Ministerio de Agricultura de abrir unha mesa sectorial. Foi outro día en Toledo, non só se puso como voluntario o Cuaderno Digital marcado dentro do que era o tema de facer máis levadeiro a tramitación dos asuntos PACs, sino que hubo outra serie de cuestións, é dicir, criticábamos o decreto de fertilización de suelos e decíamos que era inviable o tema dos inyectores, conseguimos en primeira instancia que nos permitiran utilizar o plato invertido, co cual é unha inversión de casi 30.000 a 100 euros, era sustancial a modificación, que era algo que queríamos. Nos preocupaba o que sucedía dentro do decreto de ordenación de explotacións co veterinario de explotación, se aplazou un ano a posta en marcha, outro día en Toledo se tomaba unha decisión que nos parece correcta, que é que en lugar de ser un aplazamiento dun ano, que sea outra figura voluntaria como é o Cuaderno Digital, co cual van a ser as explotacións as que decidan. É certo que vai haber incentivos, queremos ver os incentivos, pero é certo tamén que se avanza de forma considerable no Ministerio en determinadas cuestións que estábamos pedindo. Pero ao mesmo tempo tamén nos preocupa, é dicir, nos preocupa que é o que está sucedendo que a Xunta de Galicia. E é certo tamén que estábamos en unha situación de provisionalidade. Hubo eleccións, houbo a toma de posesión, houbo o nomamento dos conselleiros, pero este é o momento de dar trigo e deixar de predicar. É dicir, o que non podemos é que a Xunta se convirta en cuarto sindicato e cada vez que decimos algo que a patada vai a cara ao Ministerio. Certo é que hai que seguir o Ministerio, pero certo é tamén que a Xunta de Galicia ten que activar mecanismos. Primeiro, unha mesa de negociación, que é o que levamos pedindo desde hai moito tempo. E como se fixo no resto de comunidades autónomas, non pedimos máis que o mesmo que se está facendo en outras comunidades no país. E é, co propio presidente lidere esa mesa, que despois deixa aos seus responsables interlocutores, chámese Conselleira de Medio Rural, e que empecemos a negociar o que lle corresponde por cuanto a competencias que ten a Xunta de Galicia. E estamos moi preocupados co que vai a pasar ca EHE e o que vai a pasar con Lengua Azul. Por qué? Porque é certo que é unha alegría que nos digan que a final en Lograr, é dicir, en torno ao mes de setembro, anunciaba o ministro que iba a haber a vacuna, por tanto, positivo. Pero é claro, é que a partir de agora vamos a ter un problema arriba da mesa, que son os positivos que hai. E resulta que nos van a indemnizar de forma diferente, dependendo de onde este a explotación. Un galego vai a cobrar menos que un castellano manchego, o cual é un castellano leonés, o cual nos parece unha auténtica aberración. Que a vaca valga distinto dependendo da comunidade autónoma onde este, e o que é máis grave, si a vaca morre porque ataca o lobo, se a vaca, esa mesma vaca morre porque dá positivo en HE ou dá positivo en tuberculose, é unha auténtica barbaridade. Por lo tanto, que exigimos ao goberno, e por eso decimos que ten que ser o presidente que lidere esa mesa, é que a mesma administración, que a Xunta de Galicia, non pague distinto se paga medio ambiente ou se paga o medio rural, porque é unha auténtica barbaridade. A vaca valdrá o mismo. E ademais outra cuestión. É dicir, o que queremos, e se facemos a roda de prensa en Lugo, é porque aquí están o 70% das explotacións do noso país. E porque esta é unha provincia especialmente sensible a todos os problemas que hai. E na medida en que desaparecen explotacións aquí, temos un exemplo do que xa sucedía en Ourense, que detrás da desaparición de explotacións ten o lume, o lobo, a fauna salvaxe. Por tanto, este é o momento de tomar medidas. E se non se paga o lucro cesante, cos danos do lobo, se non se paga o lucro cesante, cos problemas que vai haber de HE, nos vamos a encontrar coa desaparición de explotacións. E, por lo tanto, con que vamos a ter as beiras a campo e, por lo tanto, o abandono e o que ven detrás, o mismo que está sucedendo en Ourense. Por lo tanto, estamos moi preocupados de como se vai a afrontar o problema de HE, pero tamén estamos moi preocupados ca Lengua Azul. Tiñamos que ter vacunado antes do día 30 de maio. É certo que a Xunta de Galicia solicita unha prórroga ao 30 de xuño, pero é certo tamén que na montaña lucense vamos moi lentos e está moi ralentizado o problema o tema da vacunación. Co cual, oiga, miren ustedes, temos que empezar a tomar medidas e ver como facemos, pois está vendo o nivel de mortandad posterior aos 7 días que non é indemnizable, que, por tanto, que se entende que non é producido pola vacuna. Primeiro problema e segundo problema, como vamos a tallar esta situación, por exemplo, en zonas de toda a montaña, que está prácticamente sin vacunar. E iso vai a significar que nos vamos a encontrar con un colapso, porque non se vai a permitir comercializar becerros e a matadillo, que é outra das cousas que decimos. Oiga,
se eu vou a levar o becerro ao matadeiro, cal é a razón de vacunar o día anterior, porque senón non o podo levar. É unha irracionalidade que hai que corregir e que, por tanto, que temos que solventar. Pero, sobre todo, que se activen mecanismos e que se poña en marcha a dotación presupuestaria e contratación personal para que se vacunen en zonas como esta. É un problema real. E a partir de aí decimos, oye, ustedes teñen que poñer e activar os mecanismos da Xunta de Galicia, levamos falando desde hai moito tempo, o Observatorio de Precios, é dicir, en Ternera Galega Suprema, en Ternera Galega en definitiva, que é unha indicación xeográfica protegida que está dentro do noso país de Galicia, só a Xunta de Galicia pode poñer en marcha o Observatorio de Precios e activar a AICA para sancionar aqueles que incumplan a lei de cadea alimentaria. Por lo tanto, eso fágase e fágase de forma inmediata. E nesa mesa temos que empezar a falar de todo. É dicir, se diseñamos na cornisa un ectorresime en conxunto de todos para que eso beneficie os produtores do noso país, pois eu creo que hai que facelo e facelo de forma inmediata. Por lo tanto, poñerle os deberes a Xunta de Galicia para que se corrixa unha situación como a do ano pasado, que se activou unha axuda, decía José Ramón que aplaudimos as axudas todas, sí, pero dixemos e alertamos do que iba a supoñer esa axuda. Distorsionou o mercado de Ternera Galega Suprema e está, además, generando outra distorsión este ano. Por tanto, fagas o que máis xusto, que vai a vaca e non o becerro, porque senón nos vamos a encontrar con un colapso nos animales como sucedió ano pasado, e nos están alertando os tratantes, nos están alertando a industria e nos están alertando todo o mundo. Eu creo que aqueles que o pedían hoxe se están corregindo. Por tanto, benvidos a esa corrección que estábamos pedindo, e sobre todo, o dixemos sempre, nós non queremos subvencións, queremos precios. E para iso é fundamental que se active o protocolo da carne que tiñamos en marcha, que pusemos en marzo 22 e que funcionou durante un ano. É fundamental para que os produtores podan vivir realmente o que queren, que é de precio.